Moi boa tarde, xentiña de Polo Mundo Adiante. Mirade que, moi a pesar do verán tan atípico que temos, porque temos todos os días chuvia, todos os días nieblas, todos os días quenta o sol e non hai temperatura suficiente para que a fruta madure ben, sea dulciña e teña olor. Pero a pesar deso, as miñas fresiñas siguen dando moi ben. Pero a fresa non é unha planta que se plante e que digas ti, bueno, pois, a ver que tal me salen este ano. Algo hai que axudar. Entonces, como eu vou a limpar as miñas, si queredes vir, estades invitadas. A fresa, a verdad, que é unha planta que non é que lle fagan falta moitísimos coidados. Pero tendo en conta 4 cousiñas que vos vou contar, ides a conseguir que sexan moitísimo máis productivas, que sexan unhas plantas pois máis fortes e que dean un montón de fruto. Que aínda a pesar de que, como vos dixen, este verán atípico de todo porque lle faltan horas de sol para poder ter ese sabor para que os azúcares se fixen máis á fruta e sea máis rica e tal. A pesar de todo eso, non hai fresas no supermercado que resendan como resenden estas. E o sabor tamén é pois incomparable. O da casa, que non se apura a medrar, si vai pouquiño a pouco ao seu ritmo, é pois moito máis sabroso. Si queremos que as nosas plantas de fresa aguanten moito máis tempo producindo e botando fresas e que non paren de botar flores e frutos novos, si bota moitas follas e si son follas tremendamente enormes, que parecen follas casi de verdura, está moi ben, son moi bonitas, pero a planta para dar fresas non necesita ter semejante cantidad de follas. Entonces, cando vexades que están así, tan frondosas, o mellor é quitarlle as follas de fora, deixándolle sempre unhas poucas follas, non vamos a deixar a planta sin ningunha, pero sí que lle hai que quitar algunhas. É unha tarea que é mellor facer con unha tixeira, para non facerlle daño ningunha á planta, porque teñen un xeito de salir tirando para baixo, doblando para un lado, pero non sempre o terreno nos permite facelo, entonces isto o mellor é facelo con unha tixeira. Mira que probín xeitos diferentes de plantar as fresas para que non me foran a elas os paxaros, nin as babosas, nin as caramechas, nin bichos, nin cus, porque gustanlle a todo o mundo. Plantar aquí só planto eu, pero comer comeas todo o mundo. E este sistema de poñelas así na beira do bancal e colgando para fora é fantástico, porque, a ver, non privas de que veña algún bicho aquí a comelas, porque é verdad que algúns sí que veñen, pero dificultas o traballo, poslle difícil, porque ao estaren así colgadas, os paxaros non teñen onde pousarse para vilas a comer. E as lesmas e as caramechas e todo eso tamén o teñen moi difícil, porque non teñen por onde baixar para chegar á fresa. Vedes que están así colgadas e resulta moi difícil. Co cal, así aquí as fresas están genial. Por exemplo, esta planta, sabedes que está moi frondosa, ten moitísimas follas, ten demasiadas, non lle fan falta tantas follas, porque toda o que comen estas follas, toda a enerxía que consumen da planta, pois privan aos frutos desa enerxía. Entonces, vámola a depinicar, miramos, localizamos onde está o tronco, ter coidado de non dañar os troncos que levan a fruta,
e, por suposto, toda esta brosa vai para a composteira. E para o ano, cando as volva a plantar e teña que abonar, retórnollas de novo para as raíces. Outra cousa que lle pode restar moita energía ás plantas e por iso poden deixar de botar fruto, porque a todo non poden atender. Ou atenden a botar fillos ou atenden a botar fruto, todo non se pode. Son isto, vedes, que botan estes fíos largos e cada cuarto ou así, pois botan un fillo. Este fillo xa ten a súa vez tamén fruto, fresas. Estes pódense plantar, pódense gardar para volver a plantar ou para gardar para o ano. Pero antes de quitarlo á planta, hai que ter en conta unhas cousas. Si non queremos aproveitar estes fillos para plantar porque xa temos suficientes fresas, pois nada, cortámolo por aquí a carón da planta e tirámolos. Si os queremos aproveitar para volver a plantar, entonces antes de separalo, témonos que fijar si o fillo ten aquí como unhas raísiñas. Si estuvo en contacto ca terra ou ten humedad bastante, xa vai a botar como unhas raíces. Si xa ten estas raíces, podémolo cortar, non vamos a cortalo xusto aquí a carón, cortarémolo un pouquiño máis por aquí, e enterrámolo, e xa teríamos unha nova planta de fresa. E isto vai así. Bótache un jadello por aquí e un fillo, sigue o jadello e botaría aquí outro fillo. Dentro duns días, pois, seguirá por aquí outro jadello e bota outro fillo, non ten límite. Aquí empeza a planta como a botar, vedes, esta especie de como de raíces. Esta ao mellor xa casi viviría sin a nai. Pero esta non ten nada aínda. Entonces, para que esta enraíse, haina que plantar sin quitarlle a alimentación que lle dá a nai. Entonces, para plantar este fillo, como non me chega ben ao chan, vou a poñer aquí un ladrillo e poñolle a maseta con terra aquí. Entonces, así xa me queda no tamaño xusto para podela plantar aquí. Non ten que ser moi enterrada, con que toque na terra, chégalle. O sea, que facemos un buraquiño aquí no medio e pousámola así na terra. Non lle pode faltar agua, que teña humedad bastante para que enraíse e despois podela cortar para separala da nai. Para que o fillo non sala así da terra, podeslle poñer moitas cousas, mesmo unha pedriña encima ou así, para facerlle forza, mentras non enraíse. Pero eu vou vir aquí ao correeiro e colloche unhas corres. Vistedes que bonitos están xa para facer os cestos? Po inverno hai vos de enseñar a facer cestos. Como isto solo está pousado, que non está aínda enraizado, vai a levar polo menos 2 semanas ou así enraizar, pois é posible que co vento ou a pasar por aquí ou así lle toques a isto e se sala da terra. Entonces, para agarralo un pouquiño máis, eu poñolle unha corre, podedes poñer calquera cousa, e dobla así, a mitad, que non sea máis larga a corre que a maseta. E vedes así que a dobles esta, poño ya aquí, serro ben, e poño ya así aquí, e enterro ya para baixo. E así xa queda aí enganchado. Vedes, queda aí enganchadiño, hasta que enraíse. E deste xeito, daslle como unha revitalízalas, non? Volvelas a encher de vida, de forza, quedan aireadas, ou non teren follas podres, nin follas demais, quedan como máis aireada, e así pois vai a producir moito mellor.
Xa pasaron 15 días. E esta plantiña que plantara aquí, que tiña un pequeniño brote, mirade que grande é esa, que xa ten outro espolón, que xa ten outro brote, vou na desenterrar para vermos cantas raíces colleu en 2 semanas. Bueno, mirar que barbaridade. Todo isto son raíces da fresa. Vades a ver. E vades a ver, mirad para aquí como enraizou. Vades vos. Esta planta xa pode vivir en porela. Pero agora vamos a plantar estas. Mentras estes novos espolóns e estes fillos non teñan raíces, non as podemos cortar e quitalas da nai. Teñense que seguir nutrindo mentras non poden facelo en porelas. Entonces, para facelo, eu vou facer así, poñoas nunha caixiña para que me sea máis fácil de transportar e así, por se as quero cambiar de sitio. Entón, collo terra, mollo a ben, porque a terra ten que estar ben molladiña, non lle pode faltar agua a estes, porque senón sí que poden sufrir, morrer. E poñémolos así, e non fai falta que estea moi metido para dentro. Con que toquen na terra, se lle chega. Facemos así un buretiño e achegamos a terra. E xa estaría. Un pouquinho de terra, ben empapada. Darlle un bo baño. E o seguinte espolón, sin sacalo, volvémoslo a poñer aquí. Collemos a terriña, ben mollada, e está. E pousámoslo aquí así na terra. E xa está. Se os espolóns, en vez de estar colgando, están en contacto ca terra, posiblemente os fillos xa teñen raíces. Entón xa se poden quitar da nai. Como pasou en este caso, que mirad a donde chega esta cinta, que non sei nin de onde ven. Está aquí ao lado dunha lechugiña, pero este fillo xa ten raíces. Se seguimos por aquí, temos aquí outro fillo, que nin sequera son capaz de levantar así. Que tamén ten raíces. Xa se pode quitar. Se seguimos polo espolón, temos aquí outro fillo, que tamén estará super enraizado. Aí está. Fijadevos. Con un montón de raíces. Xa estaría genial. Non sei de onde ven por aí. E esta debe ser a nai. Moi ben, Ha sido usted mamá de unos cuantos hijos. Mirad, sigue por aquí, por aquí, por aquí. E aquí outro fillo. A carón da su día, doulle a sombra e viveu genial. Por aquí. Ese hijo espolón, ese outro fillo, que tamén estará enraizado. Fijadvos, pedazo raíz. E aínda sigue por aquí. E esta raíciña aínda non ten, pero tamén xa casi. Que tiña daqui a nai, este fillo ao seu tempo botou 2 ramas diferentes e cada unha das ramas xa ten un montón de fillos. Entón, como estes xa teñen raíces, xa son independientes, xa se poden plantar como independientes. Mesmo proceder. Terra, empapada en agua. Buratiño.
Como podedes ver, aquí hai un montón de fillos e de espolóns que se atocaron na terra tamén e que se teñen raíces. Estes tamén os hai que quitar, porque tamén lle quitan vitalidade. Eu quero fresas. Igual que antes, as que se teñen raíces en por sí, cortámolas, e as que aínda non teñen raíces, hai que poñer a maceta xusto aí e esperar unha semaniña ou dúas hasta que teñan raíces para poder quitarlla a nai. Vedes, esta non ten raíz aínda, entón vou a plantar sin sacarlla aínda a nai. Non ten raíz, pero xa ten fresas. Esta tampouco ten aínda raíz porque estaba no aire, pero tamén xa ten fresas. E estas, como se teñen raíz, vámonos a plantar en macetas xa. Outra cousa que suelo facer cando estou facendo este traballo é que os racimos de fresas que están cara dentro do bancal obligo a salir para fora, porque aquí colgadas vanse a dar moito mellor. Entón, elas van pa onde queren, pero eu puñas pa onde me dá a gana. Deste xeito as fresas quedan como revivindo, revitalizadas, volven a coller forza, volven a coller como energía e volven a empezar a producir outra vez fresas. Podemos pensar que ao mellor quitarlle estas follas tan enormes e tan chulas pode nos dar un pouco de pena, porque están tan bonitas, tan oscuras e tan grandes, pero temos que pensar, eu polo menos as follas non as como, eu quero comer fresas. E estas fresas, en unha semana máis, con todo isto que se lle quita, volven a producir fresas como estuéramos a principios de verán. Eu este tipo de saneamento fágollo 2 veces no verán. Unha así no medio da estación e outra pois a finales de agosto ou así a principios de setembro. Porque así aínda podo conservar fresas con, fruto de fresas, ao mellor hasta a noviembre ou a diciembre, depende moito de como veña o tempo, pero así siguen producindo, porque senón emplearían toda a súa energía en botar fillos, tratar de reproducirse antes de que veña o frío de verdad, porque ese é o seu objetivo, seguir sobrevivindo, e a maneira que ten de facelo é botando fillos por todo. E nada máis. E agora, despois de pilalas, quitarle todas as partes vellas e de quitarlle o fruto maduro, o que fago é volvelas a abonar. Eu xa sabedes que abono todo con materia natural. E, agora as plantas pois falle falta fósforo, potasio, magnesio, calcio, nitrógeno. E iso voullo aportar con un pouco de ceniza, que agardo sempre, ceniza de leña. Hai que ter cuidadiño de non queimar nin barnices, nin cartóns que teñan ou papeles que teñan tinta de colores ou así, que pode ser, é mala, claro. Entón, ceniza de leña e borralla de café. E así, volvo a abonar e quedan fortalecidas, quedan outra vez, pois, nunha camisa lavada, quedan outra vez para dar fruto durante 2 meses ou 3, se o tempo permite, e elas queren, porque ás veces tamén teñen que querer. E ala, e uns puñadiños tamén de ceniza, así por aquí, a carón das raíces. E hasta aquí os consellos que eu vos podo dar sobre como coidar as fresas. Aínda quedan unhas partes máis que teño que explicarvos, pero terá que ser en xaneiro ou febreiro, que eu levanto todas as plantas aneoas para volvelas a plantar. Eu fago así, pero ese será outro capítulo e terá que ser alá en xaneiro ou febreiro. Por o de agora, non vos olvidedes de darlle ao like
E se aínda non estades suscritas, suscribídevos. Porque o único xeito que tendes de me axudar é dándolle a like, compartindo o vídeo, suscribíndovos. Porque xa sei que a horta non me ides a vir a axudar, iso só sei. Así que agora só queda disfrutar das fresas e dos últimos coletazos do verán. Isto está moi rico.